O Concello de Cambados limitará o aforo da Praza de Fefiñáns durante os grandes concertos da Festa do Albariño. O goberno local decidiu controlar a contía de xente que se reúne no espazo nas actuacións do venres e o sábado, cun máximo de 5.000 persoas. Tamén estará prohibida a entrada de vidro. Se controla aforo consiste en ir con unha persona que coordine, ir controlando os que van entrando, os que van salindo e máis ou menos en cada certo tempo ter uns datos estimativos de por canto anda o aforo. Entonces, bueno, é unha novedade importante como moitas outras. Esta medida é a novidade máis chamativa que inclúe o dispositivo de seguridade que está a ultimar o goberno local para a festa. Para poder realizar este control, só se deixarán abertos un acceso á praza e unha vía de saída. E o que se vai facer vai a ser que solamente vai haber unha entrada, que é a entrada pola Rúa Real, e despois solamente vai haber unha saída que é pola Rúa Novedades. Entón, as outras entradas e saídas da praza estarán pechadas e servirán, evidentemente, como saídas e entradas en caso de emerxencia. Na reunión da Xunta de Seguridade da Festa do Albariño, sentaron a mesa representantes dos diferentes corpos de emerxencias que estarán implicados na organización para garantir que todo transcorra sen sorpresas. Respecto de anos anteriores, incluiránse outras novidades, ademais do xa anunciado punto morado contra as agresións sexuais. Vamos a ter un camión de un posto de mando avanzado que vai a ter pois unha serie de personais, de profesionais de distintas corpos e forzas de seguridade do Estado que ten unhas cámaras de videovixiancia, vai a estar instalado na zona da Rúa Real, aí onde conflúa a zona da Rúa Real coa Avenida de Madrid, para bueno, pois, servir como vixiancia para todo os concertos. O Concello volverá a solicitar a colaboración de outros municipios. De feito, agardan poder reforzar a policía local con efectivos chegados de Vigo, como en anos anteriores. Tamén terán todo o respaldo da subdelegación do goberno. A verdade é que o dispositivo de seguridade elaborado pola policía local o Concello é un plan de seguridade moi sólido que vai a contar coa colaboración total e absoluta dos corpos e forzas de seguridade do Estado. A Festa do Albariño é a celebración máis agardada polos cambadeses e durante 4 días reúne na vila a milleiros de persoas chegadas de diferentes puntos da xeografía galega e española. Este ano a cita arrincará o 1 de agosto.